a Deputación aboga por programacións culturais diversas e paritarias a través de catro xornadas. A deputada de Igualdade, María Muño, destacou nas xornadas a igualdade cultural e un dereito a necesidade de ir máis ao lado do sistema de cotas e do políticamente correcto para garantir a presenza da muller e da creación en femenino nas programacións culturais. A deputada de Igualdade indicou que cada administración debe traballar no camiño da igualdade real entre homes e mulleres en función das súas competencias e instou aos concellos a ofrecer á cidadanía programacións o máis diversas e igualitarias posibles. Nos últimos días levouse a cabo un encontro que se vertebra ao redor de relatorios e mesas de debate e reflexión crítica complementados con intervencións artísticas para amosar o talento e a calidade da creación feminina actual. As catro xornadas do programa A Cultura é un Dereito organizadas pola Deputación da Coruña no último cuatrimestre do ano teñen como obxectivo poñer o foco no desafío de construir o novo modelo cultural pós-pandemia. No mes de outubro contará co Congreso de Teatro Amador en novembro coa xornada sobre museos locais e rematará en decembro coa xornada sobre sustentabilidade e cultura.